linguaxe escrita, a creación da imprenta, a Galaxia Gutenberg, e a posta en marcha hoxe mesmo no noso tempo da galaxia electrónica, da galaxia digital ou ciberespacial, que é a gran revolución, o futuro xa está aquí, correspondente ás actuais tecnoloxías da información e da difusión de contidos múltiples. Neobook, a plataforma de contidos digitais que hoxe presentamos, nace en Galicia para, precisamente, utilizando as novas tecnoloxías, trazar dentro do noso propio país e con vocación de irmos máis alá, tanto na oferta de contidos como nos espazos de presencia e influencia, un percorrido de amplo espectro que poña en valor